pensando un pouco os textos que iba a gravar, a final me decidín por ler un fragmento dun capítulo inteiro dunha novela que é inédita, a próxima novela miña, que é a quinta e última entrega da serie Sánchez Pereiro, da que saleu publicado en Xerais 4 obras, que son Antes era luminoso, Un home extraño, Os incuráveis e Lobos doentes. Esta madriña sería a última entrega da serie. E tamén, o ano que ven, vou publicar esta novela en Xerais e vou publicar tamén un libro disco na editorial Elvira, donde a protagonista é tamén a miña avoa, que é María Dominga Tenreiro García, que é o personaxe do que vou falar. Entón, pensei que sería, a parte que estuve lendo, justamente, como teño 15 minutos de tempo, pois máis ou menos asústase a esa medida, a ese espazo, a ese tempo. Entón, vou lervos un capítulo da miña próxima novela, Madriña inédita, que é o capítulo 4, que tamén vai aparecer como un apéndice no libro disco que se vai publicar en Elvira, e que esta personaxe, a avoa, é un personaxe que aparece en casi todas as miñas obras, pero nestas dúas é a principal protagonista. Por iso me parece especialmente significativo este personaxe. Leevos, entón. María Dominga Tenreiro García. María Dominga Tenreiro García naceu en xaneiro de 1900 e morreu en decembro de 1993. Vaticinou o día exacto da súa morte, un venres, sen que ninguén dubidase de que acabaría cumpríndose a súa visión premonitoria, que se cumpriu tal como ela vaticinou, sentada na cama ao lado de algúns dos seus seres máis queridos. E a data do seu nacemento tampouco admitía dúbida. O que xa resultaba máis discutible era que iso significase nacer co século, como ela sempre dicía, porque en que ano empeza un século? No 0 ou no 1? Allea a estas disquisicións bizantinas, María Dominga dicía a todo o mundo, e todo o mundo dicía dela, que nacera co século. Quizáis fose esta a frase máis repetida do seu repertorio de frases repetidas, entre as que destacaban: pasei moitos traballos, traballando de sol a sol, unha vida de penurias, tantas mortes a destempo, tantas mortes a traizón, como é home sempre enfermo de cabeza e corazón, un mal parto, 4 fillos e 2 fillas, que parín soa e con dor, que aleitei cos meus 2 peitos, que criei soa e sen axuda, e soa fun quen dixen non. Fala comigo xa morta, e por aquí pasou unha guerra, eran outras das súas frases máis repetidas. Aínda que da guerra prefería non falar, porque lle traía moi malos recordos, de tristura, de fame, de barbarie e de terror, de cadáveres polas cunetas, cando os civís e os militares paseaban en pelotón. Pero sabía as causas que provocaron esa guerra, quen a provocou e por qué, quen eran os culpáveis e quen os inocentes, quen os bondadosos e quen os malvados, quen os vencedores e quen os vencidos. Sabía tamén que ningún recordo, por malo que sexa, pode darse ao esquecemento. E María Dominga xamais esqueceu que por aquí pasou unha guerra, por pouco que lle gustase evocar e contar aquel acontecemento. Con que máis falaba deses feitos terríveis, os máis terríveis da súa existencia, era co seu neto preferido, Gustavo Gallego Cedrón, o segundo fillo de Ramiro Gallego Tenreiro e Camila Cedrón Martínez. O matrimonio que, tras casar a mediados dos 50 do século XX, compartiría sempre vida e casa con María Dominga Tenreiro García ata o día da súa morte en decembro de 1993, case 94 anos despois do seu nacemento no lugar de Pardiñas de Abaixo. Na igrexa de San Epitafio, en 1898, casaron os Tenreiro García, Manuel Antonio
e María Xenerosa, que de seguida tomaron posesión do lugar ancestral dela, a muller a quen desposou en Pardiñas de Abaixo, onde nacerían as súas fillas. A primeira, María Dominga, en 1900, e a segunda, María do Carme, en 1903. As dúas foron sempre analfabetas, porque non as mandaron á escola e ninguén se tomou nunca a molestia de ensinarlles o abecedario, como era costume nunha época na que tan só os homes, algúns homes, sabían ler e escribir. Unha época na que as mulleres traballaban de sol a sol e dende a máis tenra infancia, como foi o caso das dúas irmás, de María do Carme, aínda que en labores moi levadíos debido á súa eterna mala saúde, que a acompañou ata o mesmo día da súa morte, e como foi o caso de María Dominga, que en nada se semellaba á súa irmá pequena, nin física nin mentalmente. Porque a filla maior dos de Pardiñas, xa de nena, traballaba como calquera persoa adulta e a medida que medraba ia facéndose máis traballadora, máis forte e máis resistente, sen dar mostra ningunha de debilidade. Ata o punto de que ninguén a viu xa máis enferma nin encamada, tan só unha vez, cando lle estirparon un peito no Hospital de Santiago, unha operación da que se recuperou por completo en moi poucos días e tras descansar moito menos tempo do mínimo prescrito polo cirurxián, volveu traballar coa intensidade de antes, coa intensidade de sempre. Por iso, por esta afouteza máis que demostrada, os Tenreiro García preferían que fose a primoxénita quen, coa axuda dun home que desa talla, igual de bo, forte, traballador, se ocupase do coidado da familia e do lugar. Cando coñeceron o senro, que se presentou como Xosé Benres Gallego Viqueira, o chamado Xosé da Congostra, axiña comprobaron que non estaba á altura da filla. Era un home bo, sí, pero débil, enfermizo, desequilibrado e maniático. María Dominga coñeceu a Xosé Benres nunha das tantas festas populares que se celebraban en San Epitafio, a Romaría do Regueiral. Levábanse apenas 2 anos. Daquela, ela andaba polos 21 e el polos 23. E dadas as mentalidades existentes por entón, os dous sabían que xa non tiñan moito tempo por diante para mocear. Caéronse simpáticos dende o principio e gustáronse tamén, pero deles non foi un frechazo, senón máis ben un prato cociñado a fogo lento durante 14 meses, xusto cando dixeron sí na igrexa pegado ao Camposanto e xa nunca máis se separaron. Nin siquera o día terrible que el decidiu deixar a casa propia e o lugar de seu que compartía coa esposa recente en Pardiñas de Abaixo e volver ás terras alleas do lugar da Congostra para ser explotado de novo polo amo, que sempre se quedaba coa mitade de todas as colleitas e de todos os froitos do traballo dos chamados caseiros. Antes de que María Dominga lle preguntase por qué, Xosé Benres díxolle que tomaba esa decisión porque non era feliz ali, na casa dela, porque non soportaba o sogro, a sogra nin a cuñada, e porque quería vivir coa súa nai no lugar onde naceu, aínda que non fose de seu. Nese momento, ela aínda non pensou que algo non resía ben na súa cabeza, pero axiña comprobou que o seu home padecía unha especie de enfermidade mental que se propuso, sen axuda médica, entender primeiro e curar despois. Tardaría moito tempo en comprender que aquel trastorno, o mesmo que mostraba a súa sogra e mostrarían no futuro 4 dos seus fillos e un neto polo menos, quizáis tivese tratamento, incluso bo tratamento, pero non tiña cura. Mentre non fixo este descubrimento, María Dominga Tenreiro García enfrontouse
coa súa fouteza habitual e aprendizaxe continuada, non só a esta maldición familiar que se transmitía de xeración en xeración, senón a todos os demais acontecementos que de seguida se precipitaron. Polo de pronto, tivo que acalar coa súa determinación a boa parte da veciñanza, que intentaba burlarse do seu home por cometer a parvada inexplicable de regresar ao lugar da Congostra e deixar as terras de Pardiñas nas mans da súa cuñada, quen, anos despois, convertida en única herdeira, vendería todas as propiedades a prezo de ganga e emigraría coa súa familia, marido e filla, para a Coruña, onde acabaría por facerse rica. A Xosé Benres dáballe igual que todo o mundo o considerase un pobre parvo, porque a él tan só lle interesaba a opinión da súa nai, a quen non lle cabía o gozo no corpo tras a volta a casa do seu fillo predilecto. A partir de aí, xa instalada como caseira no lugar da Congostra, sucederonse as calamidades. Ese mesmo setembro produciuse o golpe militar de Primo de Rivera, cuxa ditadura se alongaría ata 1930, un ano antes da proclamación esperanzadora, liberadora e igualitaria da Segunda República, frustrada a tiros e a rezos por outro golpe, outra guerra e outra longuísima noite de pedra. No plano personal, María Dominga Tenreiro García tivo que empregarse a fondo para asegurar a supervivencia da súa familia, sempre ameazada pola fame, a represión, a explotación e a enfermidade física e mental. Unha familia que cada vez lle daba máis quebracabezas, empezando por Xosé Benres, cuxos problemas de corazón lle impedían realizar calquera tipo de esforzo, polo que ela tiña que traballar por dous, e cuxa mente enferma, que oscilaba entre a manía e a depresión, lle ocasionaba liortas continuas con toda clase de xentes, dende falanxistas ata gardas civís, dende curas ata guerrilleiros. Era ela, María Dominga, quen sempre se vía obrigada a arriscar a súa vida para que non lle matasen o home. Como cando lle chamou asesino ao xefe da falanxe da vila, un verdadeiro criminal. Ou como cando cualificou de bandoleiro a Foucellas, o guerrilleiro máis célebre da contorna. E María Dominga, dada a súa habitual elocuencia, solucionaba todas as algaradas co mesmo argumento. A Xosé Benres Gallego Viqueira había que perdoarlle todo, incluso a vida, porque algo non resía ben no seu cerebro e, polo tanto, non era responsable do que dicía nin do que facía. Un argumento aceptado unánimemente pola veciñanza, civís, militares, curas e guerrilleiros. Unha veciñanza que non só acabou aceptando e desculpando o comportamento anómalo do seu home, senón tamén o dos 4 fillos que herdaron o mesmo mal. Ramiro Gallego Tenreiro, nado en 1927. Emilio Gallego Tenreiro, nado en 1931. Xavier Gallego Tenreiro, nado en 1934. E Xoán Gallego Tenreiro, nado en 1936. Curiosamente, ningunha das súas fillas, Carme Gallego Tenreiro, nada en 1924, nin Candea Gallego Tenreiro, nada en 1939, deron nunca mostras de padecer a enfermidade familiar. Que en sí desenvolveu tamén o mal consénito foi Gustavo Gallego Cedrón, o segundo fillo de Ramiro e de Camila, o membro da familia que máis contribuiu a alegrar os últimos anos da triste existencia da súa avoa, a quen el sempre chamaba madriña. E fixo tan só con escoitar a historia da súa vida e oír os centos de coplas que guardaba na súa memoria, e lle cantaba a el cando se sentaba con ela ao lado dereito da súa cama, a mesma cama onde morreu, tal como vaticinou, o 10 de decembro de 1993, que era venres, o día no que sempre quiso morrer, como homenaxe
ao segundo home do seu home, Benres, Xosé Benres Gallego Piqueira. E hasta aquí o fragmento que ahora enlazo, que me olvidei antes, precisamente o título dese outro libro que vai salir o ano que ven, se titula Coplas analfabetas, que é unha homenaxe á miña avoa, a madriña.